Hola, moi bo día, moitas grazas por esta invitación a estas xornadas e para poder expoñer un poquinho, bueno, o meu traballo día a día, non? Adícome fundamentalmente a dar clases de cociña, a dar a coñecer moitos produtos galegos que moitas veces para a maioría pues están un poquinho ou olvidados ou non saben como tratalos, non? Todo isto comeza no 2012, cando eu, bueno, por un motivo familiar teño que deixar o meu traballo, eu dedicábame a comercio exterior, bueno, aparte sobre todo de compra de suministros marinos, entón, pois, cando decido quedar na casa, pois abro un blog de cociña para poder expoñer as receitas as que todo o mundo che pedía cando as cociñabas, e sobre todo para, como unha ventana de escape, non? Porque iba a ser para moito tempo. Entón, neste blog de cociña vou contando un poquinho esas receitas, sobre todo recuperamos moitas receitas antigas que se estaban perdendo e máis poñamos en valor produto galego. Explicaba un poquinho todo o paso, dende eu teño horta, son viticultora nas Rías Baixas, entonces pois explico dende como se planta o tomate, como vai crecendo ata que, bueno, ata que o vou recoller e o cociño, non? Entón, claro, moita xente o que empezou a chamar a atención era eso, podelo ver todo in situ. Dentro do blog hai unha parte de tutoriais que é unha das quizás seccións estrelas donde aí ensino non só como tratar un produto, non? Sino poder diferencialo, poder saber cal é unha acéntola galega dunha francesa, non? Pois cando vamos mercar que sepamos o que estamos comprando. Isto é moi importante no meu caso porque eu aparte do blogue pois dou moita formación, dou formación en cociña, sobre todo a restaurantes da zona do sur de España, do Levante, da zona de Barcelona, e claro, cando vas ensinalos como tratar un produto galego, eles alá o aprecian moitísimo. Chega un momento en que che preguntan, e como, e ora, donde podo compralo, non? Porque a marca de Galicia, Produto Galego, está moi valorada, a verdade que está moi valorada, pero tamén está debaixo dese paraguas, que a marca de Produto Galego vende Galicia, parece que todo vale, non? Que nós mesmos non estamos a coidar a nosa marca. É moi triste ver ir a un restaurante, pois pedir pementos de padrón, pensando que son de padróns, bueno, neste caso, pementos de Herbón, que che metan que sean de marroquís. Entonces, ese proceso de ensinarles a xente que non todo vale baixo, non todo é galego, pero sí hai moito galego. Hai moito, pasa no caso do polbo, neste caso, que estamos vendo como cada día se consume máis polbo marroquí en Galicia e nos estamos enviando máis polbo hacia outros lugares que consumen máis produto galego. Por exemplo, un dos restaurantes en Marbella consume casi todo o produto galego. En cambio, nos estamos consumindo máis produto foráneo. Non somos unha gran despensa para, bueno, pues, para certos países ou para certas zonas de España. E, sin embargo, pois parece que nós temos que traerlo de fora, non? Porque parece que o de fora pois vale un poquinho máis que nós. Gracias a Deus, eso cada vez está cambiando e cada vez se está intentando pois poñer un poquinho, seguir poñendo a marca de produto galego en valor. Pero xa non só produto en galego, cada vez o consumidor é máis exixente e che pide un poquinho máis, non? Se pide que se sea ecolóxico, saber a súa trazabilidade, saber que no criou, se estamos falando no caso das carnes, quen cría, como cría e por que cría así. Entonces son esos pequenos detalles de que nos diferencia. A raíz de dar toda esta formación, de traballar con varias empresas do sector non só alimentario, senón vitivinícola, pois, nada, no 2012
Resulta, bueno, que venho traballando coas razas autóctonas galegas, bueno, pues temos a idea de formular un libro, non? De escribir un libro para promocionalas. Si inda agora hai moitas destas razas que son moi descoñecidas, non? Para o público xeral, para o consumidor, como por exemplo, incluso o consumidor galego, como pode ser a cabra galega ou dentro das cinco vacas, pois a frieresa, non? Así como a cachena xa está máis consolidada, o porco celta ou a galiña de Mos. Pois nada, nisto decidimos bueno, escribir un libro para promocionar e decir que, bueno, pois mira, temos as nosas carnes, é moi bonito que sempre digo que no caso das carnes ou no caso dos peixes, pois é necesario consumilos para poder garantizar que sigan existindo, porque no momento en que deixen de consumirse, pois se o gandeiro non lle rentabe, pois deixará de crialas e volverán a estar en perigo de extinción, non? Que moitas veces queremos conservar, pero a conservación pasa polo consumo. A raíz deste libro, pois temos un premio internacional, un Gurman, ao mellor libro de cociña sostible, competimos en galego, alá nos fomos a París cun libro escrito en galego, porque, curiosamente, danlle máis valor o etiquetaxe, por exemplo, en galego, fora do noso entorno, por exemplo, no sur de España, que, bueno, pues, alá teñen un turismo moi internacional, non? Falan, pois, encántalles que os nomes en galego, que o produto estea en galego, que se é empanada de millo, que sea empanada de millo, non chamarlle empanada de maíz, non? Por exemplo, os viños coas etiquetas en galego funcionan moi ben, sobre todo eses nomes que temos nos das cousas, pues parece que o noso idioma non é que parezca, senón que é un idioma moito máis cariñoso, non? Os queixos etiquetados en galego, se nos consumimos un Stilton, por exemplo, pois por que non consumir un queixo, un Nebua, a queixería, a Naiciña, non? Que son nomes de queixos, Terra, por exemplo, que nome bonito para un queixo. A raíz deste libro, pois, bueno, empezamos esa campaña Foi un pequeno pasiño, sobre todo porque moita xente descubriu as razas autóctonas, non? A necesidade de crialas, de consumilas, de que temos produtos moi bons sin necesidade de importar guallú ou cobre, non? Que nos temos vacas cárnicas moi boas. Isto fai que a raíz que teña que dar un pasiño máis adiante. E nesto decido, pois, a comercialización non só a un canal Horeca, senón tamén ao consumidor de pé, non? O consumidor final. Ese consumidor que moitas veces escribimos unha receita con un produto e depois se pregunta, claro, pero que onde o podo mercar? Onde está? Está moi ben, encántanos, produtos que a mellor recordan de a nenez, dicir, que consumían de pequenos e agora onde poden volvelos a consumir, pois decidín abrir a tenda online, non? Xa un poquinho máis orientada ao consumidor de a pé. As tendas online na pandemia foron un instrumento básico na chega de produtos a moitos fogares, non? Aí vese realmente un incremento do consumo, vese das vendas, que se freouse un pouquiño, bueno, pois cando xa nos deixaron sair da casa. Pero bueno, nese momento da pandemia, de que todo o mundo compraba por internet, de que tiña tempo a bucear por internet, tiña tempo a navegar por internet, a rebuscar, a informarse, pois se empezou a coñecer un poquiño máis certos produtos galegos, a interesarse máis
pola comida san, por onde veñen, de onde veñen os produtos, quenes son, o seu proceso, bueno, todo, toda a súa trazabilidade. Isto fai que teñamos un consumidor exixente, non? Teñamos un cliente exixente que sabe o que quere, xa sabe a marca galega, xa, por exemplo, xa empeza a diferenciar, xa sabe que se podendo comprar produto galego, pois non vai comprar produto ou marroquí ou francés ou irlandés. Partimos da base de que ese produto é necesario, porque, bueno, somos moitos a consumir e Galicia temos, non podemos dar máis, non? Sobre todo, por exemplo, no caso do mar, non? Que estamos atados a moitas cotas ou a moitos os temporais, non? Pois, como estes días. Pero temos unha oportunidade moi boa de diferenciarnos, de poder marcar e de poder contar a nosa historia. Isto non só require que o consumidor final teña información, isto tamén require que o produtor sepa valorarse, sepa explicar por que o fai así, por que o quere envasar así e por que quere ese canle de venta, por que o quere vender así, non? Pero sobre todo porque mima o seu cliente final. Eso moito o consumidor como tal o nota e o demanda, que é importante. É importante ser claros. Sempre o digo porque neste caso, debido a esa información que temos ao alcance das mans, entrar en internet e teclear e temos toda a historia dun produto, pois de nada me vale que lle meta, que lle diga, bueno, pois sí, mira, é a ameixa galega, pero é a ameixa portuguesa, non? En moitos produtos sempre digo que mellor hai que consumir moito para poder saber a diferencia, pero se tes un paladar acostumado, pois sí a diferencias, non? Pois sempre, eu teño unha sobrinha maior, dende pequeniña sabe diferenciar as hortalizas da horta, da nosa horta, ou os ovos da casa, ou, bueno, certos produtos que a mí outros nenos non teñen a oportunidade, non? Entón, cada vez o consumidor está máis informado, cada vez o consumidor ten maior alcance a certos produtos, e, curiosamente, por exemplo, estas navidades, pois levando uns queixos galegos a Pontevedra, eu vivo en Sanxenxo, Pontevedra está a 25 minutos, e o cliente me decía que como tiña esos queixos galegos, se os tiña todo o ano, e como os conseguía, eu dicía, pois directamente dende a queixería, son queixerías pequenas, son queixerías artesanas, que están tendo moi bons premios, están sendo recoñecidas, pero son recoñecidas moitas veces fora de Galicia e non aquí no país, non? Isto, el me decía, porque claro, que moitas veces non sabemos onde mercalos, non? Hai certos produtos que parece que en Galicia non son moi caros ou non lle sabemos dar o valor hasta que un día aparece unha nota de prensa, un artículo, pois tal produto acaba de ser recoñecido nos premios Cheese Awards de Londres. Ah, entón abrimos nosos ollos e decimos, ah, pois mira, eu quero eso, non? Quero probalo. Parece que moitas veces nos teñen que recoñecer fora para que nos poida mercar, para poder mercalos nos ou consumilos. Con isto, quero deixar resaltar sobre todo que é importante a comercialización, é moi importante que se queremos ter, ao mellor olvidarnos de grandes cadeas, apostar por esa comercialización máis detallada, non? Con máis mimo. Hai un cliente moi potencial que, por suerte ou por desgraza, somos uns grandes descoñecidos e temos un abanico
para entrar no mercado moi bo, que se o sabemos aproveitar, pois eso danos pé a poder seguir por estas líneas de traballo. Son moi importantes todo o que podamos facer en promoción, pero unha promoción con, sempre digo, con cabeza, que despois lle vexamos un rendemento final, non? De nada nos vale ir a Madrid facer unha campaña de promoción de produto galego se despois non nos mesmos non nos sabemos valorar. De nada nos vale se vamos a etiquetar en galego para diferenciarnos e despois pois chegar a Madrid e cambiar, non? Dicir, non, pois non, pois non. Este é o noso produto e, sobre todo, firmemente crelo en él. É importante ser honestos, sempre o digo, porque, por exemplo, eu teño clientes, por exemplo, no caso do marisco, non? Que lles digo, non, non che, este mes non che envío marisco de cuncha, porque non está en época, está recién desovado, pois está fraco. E me dice, ah, no, pero no, é que, bueno, tal distribuidor o ten. Vale, perfecto. Pero eu non che vou enviar, porque non che vou enviar cuncha en vez de carne, non? Entón, pois ao final recoñecen que sendo honesta, sempre me din que eres a única proveedora que nos dices que non. A moitos, cando fan certos pedidos, dicen non, que lles digo que non. Pois, teñen claro que non é non, que se non está en condicións non se envía, se non está no seu punto ou no seu na súa tempada non se envía, non vou traer produto de fora e vendelo como se fora galego, na que a miña web na miña web casi o 99% do produto galego, non hai foráneo. Entón, unha vez que se acostuman, saben que, por exemplo, no mes de maio, pois durante certo casi todo o mes non vai haber ameixa, non vai haber berberecho ou mexilón, non? Se falamos en caso de produtos de mar. Saben que pementos de padrón é un set, finales de setembro, perdón, pementos de herbón, finales de setembro, principios de outubro, xa non vendo máis, xa se acaba. O tomate negro de Santiago igual, si hai clientes me piden 10 kilos, ao mellor non lles podo enviar 10 kilos porque non hai produción suficiente. Entonces reparto 5 para aquí, 5 para lá, que todos teñan un pouco, pero sin deixar a nadie desabastecido, porque ao final son restaurantes e nos interesa marcar eso nas cartas. Interesa moitas veces que os produtores traballen cos cociñeiros. Eu son cociñeira tamén, teño un local de gastronomía en Cambados, donde aí remarcamos moitísimo os apelidos dos ingredientes, non? Por exemplo, o domingo pasado pois fixemos unhas fabas de Lourenzá, sí, con curry verde, pero donde iba unha ameixa blanca galega. E decían, pero a ameixa blanca galega non, a chirla non é foral. Non, non, están nas nosas rías, temos mogollón de produtos que non temos por que todos comer pois produtos máis caros, cando temos produtos a mellor precio, a mellor prezo e tan ricos, non? E si, mira, con Kasubushi, que curiosamente é un bonito seco afumado en láminas moi fininhas, moi tradicional na cociña xaponesa, pero unha das maiores fábricas del está no Porriño, donde o elabora para casi toda Europa, non? Pois mira, pois aínda que os xaponeses o poñan de moda ou usen a súa cociña, sobre todo tradicional, pois se fabrican en Galicia, non? Teñen que vir eles, parece que a ensinarnos, non? Sobre todo a valorarnos. Entonces é moi importante que o traballo moito de promoción tamén se faga no tema restaurantes, no tema cartas, que se poñan apelidos. Pois hoxe estamos comendo unha carne, un estofado de caldela,
pues incluso pues de cárnicas Snai, ¿no? O de cárnicas X. Pues eso es muy importante, sobre todo porque se da non só valor ao produto, senón tamén pues un poquinho vamos educando o cliente, ¿no? Vamos, cada vez vamos educando máis, vamos abrindo os ollos ante a diversidade de produtos que temos en Galicia, que están ao alcance da man, e que é necesario para nos consumilos, porque non só a min como cociñeira, neste caso, me gustan os seus produtos, os valoro e os intento recuperar, porque hai moitísimas variedades en horta, por exemplo, que como o tomate negro de Santiago, que estaba casi desaparecido, e cada vez ten máis valor. Entonces, todo ese traballo de pequenos productores, como por exemplo o millo corvo, todos estes produtos que son singulares, que son moi galegos, pois gustan moito, non? É moi triste, a min non pasoume, non hai moito, pois somos terra de castañas, non? É que unha distribuidora, pois pedíndolle castaña para uns pratos, para unhas cartas, pois me traigan castaña de Castela León, que non vou contra a castaña de Castela León, non? Si, pero simplemente que temos unha economía donde Ourense, pois, é territorio de castañas, porque prefiro a castaña galega, non? Incluso por textura, sabor ou pola variedade que haxa nos outos, nas carballeiras. Entonces, hai un importante, temos que seguir traballando, temos que seguir fomentando, sobre todo, bueno, pues a diferenciación, produto quilómetro cero, produto de tempada, produto de galego, ecolóxico, orgánico, natural, bueno, pues calquera etiqueta que lle poñamos, pois vais, pero bueno, vais un paraguas de marca galega, pois aí temos un traballo moi importante que facer. Non só como produtores, tamén como comercializadores, ter moi claro o que temos nas mans, a quen yo estamos ofrecendo e como estamos ofrecendo, e sobre todo tamén como cociñeiros, non? Porque cada vez a nosa exposición pública é maior, cada vez o cociñeiro, que curiosamente hai unha, parece que o cociñeiro cada vez sale menos a mercar, merca menos, porque claro, estamos moi acostumbrados a levantar o teléfono e que pedir todo que non lo traigan, pero sempre lles aconsello non, ide ao mercado, ide ás prazas de abasto, falade cos produtores, porque é importante coñecer o produto. Saber o que mercas é moi importante, porque, bueno, eu podo che mandar unha bandexiña cun produto xa preelaborado ou limpo, ben postiño, pero bueno, non sabías como estaba cando foi así, non? Non é como ir alí, velo, mercalo, dicir, bueno, ahora limpiamo ou preparamo ou envasamo, bueno, o proceso que queira, non? Pero bueno, polo menos vin como estaba antes dese proceso. Sobre todo dar confianza, non? Isto tratase moito a venta de confianza, e canto maior sea a confianza, pois aí temos un camiño moi feito. Nada, e por último, simplemente decir que se hai mercado, grazas a Deus, a marca Produto Galego ten mercado, cada vez a marca Produto Galego é algo máis, un nome máis, unha etiqueta máis, un ecolóxico, unha zona, un EXP, un ADO, algo que o protexa con sentido, pois cada vez está sendo máis valorado, non só no canal Horeca, senón tamén no cliente final, non? Que ao final que necesitamos consumidores para estos produtos. E incidir moito no que a veces a promoción, pero promoción sempre sabendo onde imos, que queremos e que necesitamos. Non podemos entrar como elefantes en cacharrerías pensando que temos un campo aberto e ao mellor atopámonos un campo minado, pero si temos, eu cada vez o vexo máis,
Temos cada vez máis mercado, cada vez temos consumidores que e cociñeiros sobre todo que buscan ese bo produto, esa excelencia, e gracias a que lle poñen os apelidos, non só lle poñen nome, sino tamén lle poñen apelidos, pois eso danos moita máis confianza e ábrenos un nicho de mercado moi interesante. Moitas gracias.